O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. E abrimos agora un novo programa, O futuro é hoxe con Modepen. Hoxe están con nós Alfredo Hernández, moi bo día, Alfredo. Hola, buenos días. Eloi Delgado, bo día, Eloi. Hola, bo día. E Antonio Pasarín, moi bo día. Hola, bo día. Bueno, o programa de hoxe vai ir baixo unha pregunta retórica, digámoslo así. Por que caen os imperios? Comezaremos por aí, non, Alfredo? Pues sí, como todo en la vida. Los imperios, como todo, nacen, crecen, se reproducen y por ley de vida mueren. ¿Por qué mueren? Pues por un sinfín de causas. Primero se crea como una clase media, ¿no? Conforme van naciendo, los imperios se forman quizás después de una guerra o después de un descubrimiento tecnológico que hace que la sociedad avance. Entonces hace falta mano de obra. Entonces, al hacer falta mano de obra, pues los salarios van subiendo, la gente se va acomodando y se crea una clase media, que realmente es lo que mantiene el imperio o el Estado, ¿no? Que se forma en ese momento. Pero ¿qué pasa? Esto no es para siempre. Nosotros hemos tenido la suerte en nuestra generación de vivir ese momento de clase media. Pero ahora los signos es, analizando la historia, es que estamos en plena decadencia. O sea, y vas analizando y esto va a terminar. O sea, lo tengo clarísimo. Y un poco lo que queremos ver en qué nos va a afectar a nosotros, a la clase obrera, dentro de del beneficio social, o sea, del estatus social, ¿no? De lo que realmente nosotros necesitamos, que son las pensiones, la seguridad social, todo. Y vemos que este imperio al que nosotros pertenecemos, pues está cayendo porque están naciendo ya otras formas de vida y de entender la política y la existencia en el mundo, que son los BRICS, de lo que se habla muy poquito. Yo te aseguro que tú sales como periodista, sales a la calle a preguntar a la gente qué opina de los BRICS y la mayoría te dirán ¿qué? Cuando es una cosa que sí nos va a afectar y muchísimo, ¿no? No los BRICS, porque los BRICS están creciendo, ¿no? Lo que nos va a afectar es la caída del imperio al que nosotros pertenecemos, y entonces el bienestar social es lo que más nos interesa a nosotros, que tenemos que defender. Y vemos como la juventud, como dice el título del programa, o futuro es hoy, o sea, su futuro se lo tienen que crear ahora, y no solamente es en los estudios, en un trabajo, sino en cuando ya dejen de trabajar y tengan que tener unos servicios sociales, que para eso se está trabajando y se están pagando impuestos. Imos por partes para contextualizar. ¿A qué imperio pertenecemos nos? Al americano. Eso está clarísimo, ¿no? Para eso nada más hay que ver las películas, las comidas, los Burger King. Aquí no vemos películas ni indias, ni rusas, ni japonesas, y las pocas que hacen y se atreven no las ven, y Dios, no quieren verlas. Estamos ya tan sumamente culturizados a lo que es el imperio al que pertenecemos. Pero no pertenecemos de pleno derecho. O sea, nos hacen creer que somos amigos de... No, yo por lo que veo y en mi trayectoria de la vida, me he dado cuenta que lo que somos es una colonia de... O sea, Europa ya no tiene personalidad. O sea, está dependiendo única y exclusivamente, y el que manda es el imperio norteamericano, que como está ya cayendo, y además los síntomas, vamos, eso es imparable, ¿no? Entonces nos va a afectar a nosotros en mucha manera, y estamos aquí como que no va a pasar nada, ¿no? Estamos demasiado tranquilos. Iso por unha banda. Segundo, ¿qué son os BRICS? Bueno, los BRICS nacen... lo forman 5 países, nacen, que son... Espera que me lo apuntes y me voy diciendo por qué nacen BRICS. Vale. Que es Brasil, Rusia, la India, la C es China y la S es Sudáfrica. De ahí viene un nombre de los BRICS, me lo tengo que apuntar para acordarme de los nombres. Unha regla memotécnica, realmente son siglas e de aí se van extraendo os países que conforman. Empezaron ellos, y fue una alianza como, digamos, como la Comunidad Económica Europea, ¿no? O sea, para intercambio, ellos se basaban en el dólar, porque claro, era la moneda mundial,
Y tú, de ahí todas las sanciones que le ha sufrido Venezuela, China, cuando algún país no cumplía con el establimiento impuesto por los americanos, entonces automáticamente le dejaban de dar dólares, entonces sus riquezas no las podía vender, con lo cual ni podía comprar necesidades, ¿no? Entonces los BRICS en este momento controlan al 55% de la población mundial. Quiero decirse que cada día se están uniendo más países, y más países, ¿no? Porque, claro, el imperio americano está cayendo y encima está poniendo... Porque, claro, en el momento que cae, lo que intenta es explotar al máximo la prueba que tenemos. Alemania se están llevando toda la industria pesada, se la están llevando a América para tenerla ellos, ¿no? Con lo cual Alemania está de ser el motor principal de la comunidad europea, pues ahora está totalmente cayendo, pero vamos a marchas forzadas. Esto como contexto, para entender máis ou menos os conceptos que estábamos abordando, porque o que dicías antes, igual saímos á rúa e preguntamos a alguén que son os BRICS, pois nos dirán os da leite, vamos. Que se habla moi pouco en televisión. Sí. Eloi, tamén a visión deste programa é ver como nos afectan diferentes asuntos a nivel pois internacional, europeo, a nos, neste caso, as pensións, non? Como nos vai afectar? O BRIC non é o da leite, eso está claro. non é ese. Si está claro que chamémolle BRICS ou chamémolle... Isto é o que supón, así a grandes rasgos, é que é unha forma de defenderse ante a previsión de que o dólar, as monedas fuertes, dado o endeudamento tan alto que ten Estados Unidos e os países que do seu entorno, o que estánse poñendo, digamos, que curándose en saúde. E aí están países, zonas, que son capaces de ver máis ou menos o futuro e se poñen a traballar e a ver que pasa. Si o día que, efectivamente, esa burbulla que se teme, se dice, logo ao final non chega, vamos a ver que é o que pasa, lóxicamente, donde primeiro se vai dar, como pasou cando o tema das tecnológicas, é dicir, serán Estados Unidos. E paradóxicamente se pode dar, eu estaba vendo efectivamente, cando falas das pensións e falas dos sistemas variopintos que existen, digamos, os planes de pensións privados, públicos e demais, en Estados Unidos se dá unha paradoxa que é que é un país enorme, ten unha población activa alta, pero ten unha población de xubilados moi alta tamén, e por encima da normal ten casi 3 millóns de xubilados que son fantasmas. É difícil de explicar, pero ten un contexto que é moi claro. Ali as pensións, mayoritariamente o que ten pensión, ten o seu fondo. Foi metendo ali, son fondos privados, mayoritariamente ali, o que non ten as pasapuñeteras. Claro, eso vai en función do mercado. E claro, eses fondos de pensións están en mar de 3-4 grandes trus que son os que xogan en bolsa con eles. É como a pescadilla que se morde a cola. Eses fondos xogan en 5 ou 6 grandes compañías que a súa vez inflan os resultados. E se un día que está aí, está na beira, é dicir, digamos que ahora mismo está o endeudamento é tan alto que en calquer momento pode reventar, si polo que seña algún destes fondos cae, en Estados Unidos, por exemplo, hai 3 millóns ou máis de xubilados que teñen que salir ao mercado porque ahora mesmo están subsistindo con iso. Si deixan de notelo, o que van facer é reventar o sistema. Non importa, é dicir, alá eles que se apañen. Non, o problema é que eses fondos están aquí, están en toda Europa e prácticamente están en todo o mundo. E vai a influir na débeda que ten Estados Unidos porque China ya ten mayoritariamente comprada. E a compra con moneda que a súa vez sobra, é un círculo moi puñetero. Que pode pasar? Que se dea bien automáticamente en Europa e en España se vai notar porque van vir as vacas flacas. Nós aquí temos un sistema sostible que o envidian a maioría dos países. Agora queren copiálo, pero non son capaces. Por qué? Porque partir de cero e desmontar o que hai é complicadísimo. E nós o que temos que ver é
Isto se pode dar? Sí. Xa non é, de momento non é previsible, non o creen, pero isto, dun ano para outro, tal como está o tema, pois bueno, a inteligencia artificial, os avances tan importantes. Entonces, nós aquí o que nos debe preocupar é o que temos, que é o que lle importa, o que nos están escoitando, supoño. É dicir, o que temos, volvemos sempre ao mismo, mantelo. Como mínimo, mantelo. Pero logo, sabemos que hai posibilidades de melloralo. E se para melloralo hai que sentarse. Levamos 5 anos sin que o Pacto de Toledo se volva a reunir, que xa tiña que haberse reunido. E agora mesmo se ten que reunir e non teñen claros políticos, porque non queren deixarnos entrar a nós no Pacto de Toledo, non estamos representados. E as forzas, digamos, sindicales e outros que están ali son casi sombras ao lado da a banca, non sei que, la FAES, la outra, non sei que, opina todo o mundo, e son os que lle dicen a esos políticos que van a decidir, o triste é eso, que son os partidos son os que van a decidir que é o que teñen que levar á mesa. Entón, claro, a ver, agora terían que levar á mesa e nós estamos dispostos a escoitalo, a debatilo, e prevendo que poida pasar, e de, bueno, pois que ao final hai que debatir que en vez de aos 65 ou 66 hai que pensar en xubilarse aos 67. Sí, pero oiga, a cambio de manter como mínimo isto e garantizar a estabilidade e unha mínima de suba cada ano. Que é o Pacto de Toledo? Bueno, o Pacto de Toledo naceu no seu día como algo que foi moi curioso, porque cando naceu, cando se propuxo, se falaba do pacto puña como exemplo o famoso pacto da transición. É dicir, que, bueno, eso habría moito que falar, pero, bueno, saliu máis ou menos ben e hasta aí chegou. Foi unha forma, digamos que unha fórmula que despois de moito diálogo, de moita presión e de moito discutir, coincidiu que en aquel entonces os partidos políticos aínda había políticos, e aínda había cabezas pensantes, e había unha necesidade, desde a calle se estaba influindo e os sindicatos eran moi activos, e díxose, a ver, oigan, o sistema ahora mismo temos que poñelo ao día. Se creou e en principio funcionou. máis que nada porque sentou unhas bases depois de moito traballo e ainda sin estar non representado, depois de seguilo a través de centos de miles de firmas, en que se asegurou como mínimo durante un tempo a base de cotización para acceder a unha pensión, a que edade podías prejubilar ou non, unha serie de melloras que son as que temos aí, incluso a subida do IPC, que está sin consolidar por lei, pero bueno, por decreto, cada ano se vai facendo, pero eso tamén está caducado, hai que volver a consolidarlo, por eso digo que hai que volver a citarlo, é dicir, é o pacto que pervive e vai mantendo a situación, é o que permite ahora mismo eses diálogos incluso entre patronal e sindicatos para ir ao salario mínimo interprofesional, a subida por sectores, e incluso aproveitando este rebufo, a subida dos funcionarios que tienen narices, é dicir, porque eles ali non estaban, en teoría, son un ente, son casi 4 millóns de funcionarios que vai ver a madre superior, acaban de chegar a un acordo e van subirlle o 4%, digo, bueno, vale, non nos vamos a meter en eso, pero oiga, os pensionistas e os futuros pensionistas e os traballadores a clase obrera, o que ten que preocupar é que isto se volva a reunir, se reúna con sentido común, esteamos representados e se consigan, como mínimo, conservar esas melloras que xa están aí, porque o problema é que parte deso xa están pedindo que sea a jubilación aos 70 anos, que non se suba o IPC, que xa as pensións pasen a ser máis privadas que públicas. Oiga, se gano 1.000 euros non podo, non xunto ni 5 euros ao mes para meterlo nese fondo. Precisamente con ese Pacto de Toledo foi acordado en 1995, claro. Cumpriu este mes de abril 30 anos. Claro. Foi aprobado no Congreso. Xustamente, comentas agora ti, Eloi, o asunto dos plans de pensións privadas, e precisamente hai uns días fomos partícipes dunhas declaracións de Ursula von der Leyen a nivel europeo, onde vislumbraba que pois non lle gustaba demasiado o plan de pensións de España, as pensións públicas de España, e que incentivaba a ter un plan de pensións privado. Exacto. Ya fai uns anos, ya no Parlamento Europeo
se aprobou crear plans de pensións de empresa. En España, o primeiro que o fixo foron no convenio da construcción, que fixeron un plan de pensións. E todos os intentos es facer pasar as pensións de ser un sistema de reparto, como temos en España actualmente, a facer uns sistemas de capitalización, de aforro. Entón, en estes sistemas novos, quienes gañan realmente son os bancos e as compañías de seguros que os sustentan. Porque ya temos a experiencia en Inglaterra, 3 plans de pensións privados caíron e tivo que ir o goberno inglés a rescatarlos, porque senón varios millóns de pensionistas ingleses deixaban de cobrar nada. No Parlamento Europeo tiñan tamén un plan de pensións privado que caíu e tamén se ten que rescatar. Esa é a tónica general de todos os plans privados, que non duran, caen e a xente perde todo. É a miña experiencia que teño, tiven un plan de pensións, tive que rescatarlo e perdín o 20% do capital, con lo cual significa que non aforras nada, es decir, o banco se queda con parte do todo diñeiro. O sea, que non é o futuro que quere von der Leyen. Ya está dicindo que se non ten plans privados, que as pensións públicas serán moi baixas, serán pensións de miseria. Moi baixas, sí, textualmente. Textualmente, moi baixas. Entón, ese é o futuro que queren para nós. Non, e logo que moitas veces aquí neste programa reflexionamos sobre a visión que se nos dá a xente máis nova sobre o que vai a ser o noso futuro, non? Todo negro. Sí, todo vai a ser máis baixo, todo vai a ser máis caro, fatal. Entón, xusto precisamente ela seguía por ese camiño. Sí, pero es por lo que hablábamos antes, o sea, las cosas como las personas nacen, crecen, se reproducen y mueren, ¿no? Y nosotros los de nuestra generación hemos vivido una época muy buena, ¿no? Quiero decir, de crecimiento. Y ahora lo que vemos es que está cayendo. Lo que nos indigna a nosotros es ver la falta de interés por toda la gente joven que ahora se tiene que crear su futuro, que no se preocupa nada por ello. Es decir, nosotros es que lo vemos venir desde la distancia de lo que hemos pasado, porque claro, somos una generación los que estamos jubilados. Claro, entonces ahora nos permite que ya no tenemos que pensar en otras cosas, podemos mirar un poco hacia el futuro, lo que ha sido nuestra vida y cómo se ha desarrollado la vida y a qué nos va a conducir en este momento, y lo tenemos muy claro, sobre todo los que nos hemos movido, vamos, en actividades más, vamos, que no ha sido una vida más normalita, nos hemos salido un poco nos han interesado ciertas cosas, ¿no? Entonces lo vemos que es un futuro muy negro, y la falta de actividad, o sea, por parte de la gente que realmente va a sufrir esas consecuencias. Eso. Pero non vos esquezades dunha cousa. Acaba de decir o compañeiro Litoñi que había un fondo na comunidade, o sea, no Parlamento Europeo, os parlamentarios tiñan un fondo. Imagínate, é dicir, o que nos queren facer creer é que quebrou. E nós, os europeos todos, tuvemos que ir a acudille para que eses señores e señoras teñan garantizado a súa pensión, a súa parte cando sean pensionistas. Eu digo, ole, viva la madre superiora, pero claro, la gente pero a ver, Antonio, que se quedou aí antes coa palabra. Hai que pensar ademais que o que se queren facer coas pensións é o que están facendo coa sanidade, o están facendo coa educación, o están facendo con todo, es decir, queren privatizarlo todo. E nós, ademais de pagar os impostos, tenemos que pagar por los servicios que nos queren vender. Ya o dixo Rueda en unha reunión con esos empresarios, que decir que o público hai que desacralizarlo. Bueno, pois eso quixemos abordar un pouco esa pregunta de entrada, por que caen os imperios, que vai a provocar a caída que comentábamos agora, que pode chegar a Estados Unidos, e como nos afecta a nos en España. Hoxe este é o tema, o vindeiro xoves non toca, xa o vindeiro será o último antes de Nadal, non? Sí, ya vendremos, ya estará Manolo aquí, y bueno, vendremos un pouco. O 18 de decembro. Perfecto. Pois moitísimas grazas aos tres, moi bo día. Gracias. De acordo.
para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada, siempre pagamos impuestos, contribuyendo a forjar este Estado de Derecho. Y gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Y gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden.